tardes, eh un día máis en falando con, están pasando alcaldes, eh, concelleiros, presidente da Diputación toda unha morea de xente eh, que se presenta a seleccións e que serán os que eh diriman o a xestión dos concellos nestos próximos 4 anos. Eh con nós está hoxe o alcalde das Nogais, que antes de empezar eh, Alexandra vai a facer unha pequena semblanza. Jesús Manuel Núñez Díaz, nado nas Nogais o 4 de setembro de 1957, é diplomado en Administración e Dirección de Empresas e dirixe unha empresa propia. Dende 2007 foi concelleiro e portavoz do Grupo Municipal do PPDG no Concello das Nogais. Presentouse as eleccións municipais de 2011 encabezando a candidatura dos populares en dita localidade e foi elexido alcalde por maioría absoluta. Ben, boas tardes. Boas eh, tardes. Eu quería que nos explicara porque hai bastante curiosidade e controversia houve naquele tempo cando se puxo cal foi o motivo, ainda que está refrendado pola Real Academia Galega de eh que as nogais, que debería ser as nogueiras ou as noceiras, acabaran as nogais. Bueno, eh realmente así, como dices, en aquel momento pediuse un informe á Real Academia Galega, En dito informe, pois, pues, aconsellouse que o nome máis idóneo debería de ser as Nogais. Mm, non se entendeu en aquel momento moi ben, porque efectivamente consideramos a xente de Nogais tamén que o nome debería de ser as Nogais, as Noceiras, ou simplemente Nogales, ou, ainda que no, ou os Nogales. Eh, un pouco porque non hai, nunca houve esa tradición de de chamarlle nogais nai dali recorda haber oído nunca ese nome En todo caso, bueno, pues estamos satisfeitos co nome que se lle puxo, é unha anécdota máis, e agora mesmo pues é un nome xa asumido pola xente, é perfectamente integrado. Eh, se xa é re alcalde, cales son as primeiras medidas que, que vai tomar? Que é o que é máis urgente en este momento en, nas Nogais? o equipo de goberno desde fai 4 anos fixouse dúas prioridades absolutas que é potenciar o aspecto social do concello, sobre todo o apoio á educación, á xuventude e sobre todo valga a redundancia a xante maior que como sabedes en concellos de montaña pois é o que máis abunda eh, que estaban un pouquiño olvidados e nos en ese sentido pues, melloramos muitísimo sobre todo os servicios sociais. Eh, outra prioridade era o emprego. Encontámonos cando chegamos ou oh, era un momento peor no emprego non só en Arnogais ou en Galicia, sino en toda España, e desde o Concello, aínda que considerando que non sería, debería de ser a labor fundamental dos concellos dar emprego non xerar as condicións para que se den os empregos pero bueno, un, como tes que tomar unha medida de choque pois pues, en ese momento a prioridade pues, foi tamén o emprego esas dúas líneas fundamentales servicios sociais, educación que entendendo un pouco todo en xeral é o emprego con unha cousa que nos veu sobrevida que foi conseguir pagar a deuda adquirida entonces como neste en momento prácticamente non non temos deuda, quedan os dos 300 mil euros aproximadamente que atopamos de deuda entre créditos e facturas impagadas, guardadas sobre todo nos caixóns, pois en este momento o único que nos queda é por pagar a última cuota que pagaremos o mes de xullo, de 3.291 euros, creo. É a única deuda viva que queda no Concello de Nogais, entón pues, podremos nos próximos 4 anos eh, aumentar a participación do Concello en estes programas sociais, en programas de emprego, e eh, tamén aumentar a, a parte que dedicamos a inversión propia. Algúnha destas medidas eh, proponas a oposición? Nosotros en Las por desgracia, eh, contamos con unha oposición que durante 4 anos non se dignou a aportar unha sola medida, nin siquiera mm, presentarse no Concello para ver eh, fiscalizar a labor do equipo de goberno, Eh, dado que ademais estamos na oposición e eh, que todo o mundo é consciente creo que eh, da labor sectaria da Diputación de Lugo ni siquiera podemos contar co apoio para conseguir algunha eh, alguna inversión da diputación para o Concello. En ese sentido, o equipo que se presenta eh, por parte do, do PSDG é un equipo novo, pero moito nos tememos que o, o nivel de participación se xa o mismo. Si sí que é certo que esperamos conseguir o, a diputada, o goberno da Diputación de Lugo, entón, bueno, pues en ese sentido, esperemos que as cousas cambien. Eh, falando da Diputación e de, de a posibilidade de, de que o Partido Popular eh, acade e sexa o xestor nas próximas eleccións, Eh, aquí estuvo Elena Candia eh, com, eh entrevistando no en sitio que está vostede de hoxe eh, ve a Elena Candia como, como candidata a presidente da Diputación Eu vexo a Elena Candia como vexo a calquera outra persona do Partido Popular que se postule, porque afortunadamente contamos con un elenco, se se permite a expresión grande, de personas que son capaces de, de presidir a Diputación, de gestionála e de facelo ben e moito mellor que o que temos en este momento. Que necesita o, o Concello, un concello de Montaña como de Asnogais para atraer poboación? que políticas se poderían facer? Complicadas, pero... É complicado, porque eu entendo que en este momento a, a poboación tende a ser tende a ser urbana en contra do rural. Vivimos ciclos en este momento, porque eu me temo que o ciclo toca nos que a xente se decida a vivir en vilas grandes en cidades, porque cada vez somos máis urbanitas. Fai uns anos era o contrario, eu sempre digo que eu cando estudiaba era non fai bastantes anos, pero tampouco tantos, eh, casi todo o mundo era de, de, un, de un povo, de unha aldea, en este momento preguntas os meus fillos eh, encontranse que casi todo o mundo era unha cidade. Bueno, pois pues, houve un buerco en, en todas partes. E no, no caso concreto da montaña luguesa, pois pues, eu creo que necesitamos eh, sí que unha discriminación en certo modo positivo para conseguir facerla un pouco máis atractiva e eh, sobre todo conseguir deberemos de, de conseguir potenciar os recursos naturales que aínda que non sean eh, moitos eh, sí que son importantes eh, no, no caso do Concello das Nogais a belleza paisaxística dos recursos fundamentales que serían o sector da castaña e o sector forestal. O sector gandeiro está bastante explotado, sempre ganado de carne, e creo que nos faltaría potencialo estes dos sentidos. No forestal, nos recursos da, do propio bosque, que serían en este caso, sobre todo a castaña, tamén as noces, en menor medida, e, e os recursos turísticos e paisaxísticos. Eh, todo isto do, do que está a falar, eh, como é posible eh, facelo? Con quen ou, ou con que medios terá que contar? Como xa dixen antes, eu creo que o que necesitamos é un, un maior apoio por parte das administracións. Por parte da de, de Xunta de Galicia, por parte da Diputación de Lugo, por parte do Goberno Central. Creo que eh, a montaña ten uns valores en sí mesmos que non se deberían de perder, entonces para isto sería importante aunar esforzos todo o mundo eh, e contar con ese apoio un pouco de exterior, pero sí que tamén nosotros é certo que deberíamos de poñar algo da nosa parte, entonces deberemos de buscar medidas, sobre todo para comprometer a xente, para concienciarla de que vive en un sitio maravilloso, porque eu así o entendo, Eh, eh, para conseguir eh, formar xente que sea capaz de desenvolver estes sectores. Pero bueno, desgraciadamente, un, un, un momento económico, todo o mundo entendemos, non, é, non nos invita a optimismo neste sentido. Volvo a repetir que no tema da diputación, pois sí que esperamos que cambie a partir do día 24 de maio, Eh, no caso concreto do Concello das Nogais que durante 4 anos recibiu 0 euros de inversión por parte da, da Diputación excepto o, o POS que é unha pequena limosna por decirlo desa maneira tal como se reparte ahora pois sí que, repito esperamos obter un moito maior apoio das Diputacións que eu sí que entendo que se si algún sentido teñen en este momento é axudar sobre todo aos Concellos pequenos aos Concellos máis despoboados e máis desfavorecidos Eh, hai unha controversia estes días eh, precisamente falando dos montes non que se están aplicando unha lei que é o que está a pasar con esas persoas que están reivindicando de que se están apropiando do monte Bueno, a ver, na xestión do monte como na xestión de calquera outro tipo de fincas eh, o ordenamento pues, eh, é sempre privado non? O sea, as, as, fincas e os montes pertenecen a, a personas privadas eu entendo que se deben de respetar sempre os seus dereitos conflictos entendo que existiron sempre van a seguir ent... Eh, habendo porque bueno, é unha, unha condición humana no caso de deste conflito do que me falas de, do monte non teño todos os datos pero bueno, me imagino que é un simple malentendido en, ou un encontronazo en un punto concreto. A xestión do monte, eu, lóxicamente, creo que debe de ser privada, deberemos, debemos de tratar de que a propia xente, entroncando co que decían na resposta anterior, se conciencia e se é capaz de generar eh, os recursos por si sí mesma e de os por si sí mesma. Eu, como non podía ser de outra maneira, son defensor da propiedade privada. entonces creo que o sector público debe estar o menos involucrado posible no privado. Hai que poñer os medios para que a xente pesque peces, non hai que pescalle os peces. Eh, son necesarias eh, as deputacións ou pensa que sería máis efectivo, efectivo repartir os cartos entre os concellos e que cada concello xestionara estos cartos? É dicir, non darlos a xunta, senón quizáis atraveso da xestión directa? Bueno, esto é un debate que lógicamente en un país donde está todo descentralizado e temos tres administracións en algún caso superpostas. Bueno, pois pues ten os seus pros e os seus contras, eu non son precisamente gran defensor do papel das diputacións ainda que, bueno, eh reconozco a a a parte que podían que podían realizar. Pero volvo a decir que si algún sentido teñen, e así o decía en un meeting que tuvemos o a semana pasada en Nogais, eh, si algún, para min, desde o meu punto de vista se si algún sentido teñen as diputacións en este momento de, altas tecnologías, de comunicación ao instante, de realidade virtual e de que todo está no momento decía que se si algún sentido para min ten é eh, que apoyen os, os pequenos concellos os concellos grandes teñen recursos suficientes, teñen medios suficientes para non necesitar entonces Eh, eh, o que demandaría que as diputacións, en todo caso, queden volcadas nos concellos con menos recursos, eh, cos equipos técnicos dos que dispoñen, que son moi poderosos, e os medios materiais tamén se destinen, sobre todo, aos concellos pequenos que temos, por desgracia, cada vez menos recursos. Eh, estaríamos falando de xuntar concellos, o sea, a experiencia que se fixo en cesuras eh, aí na Coruña, eh, habría que ir a facer grandes concellos ou polo menos a comarcalización dos concellos, que haxa un concello e logo servicios nos anteriores ou non o ve así? Desde o meu punto de vista, non. non. Taxativamente, non, e, e diren as razóns. A Galicia interior sufre un problema de despobamento terrible que entendo que a fusión dos concellos o único que conseguiría sería acelerar. Sobre todo por un motivo fundamental. Eh, Alonxaría moitísimo máis a administración que máis colabora cos cidadáns, que son os concellos, dos propios cidadáns eh, e conseguiríamos de rebote outra cousa, outra cousa nefasta para o interior sobre todo da provincia de Lugo e Orense desde o meu punto de vista eh, no momento que se desaparezcan os concellos ou que se ainda que quedase unha oficina como propunha, propón algúnha xente eh, as vilas como é o caso das Nogais as pequenas vilas eu creo que durarían moi pouquiños anos. As pequenas vilas do interior de Galicia xeneran moito movimento de comercio, de relacións, de banca, etc. etc. En ese sentido, pois, de tal dos concellos, supoño que irían os centros de saúde, os eh, colexos, eh, o comercio, as farmacias, a banca, etc. etc. Entón, bueno, se si o que queremos é destruir o, a Galicia interior, ou facer vilas grandes, pois é un, creo que é un bon criterio. Desde o meu punto de vista, non. Vamos, eh, problema, eu entendo que tería en todo caso Burgos, por decir, por decir algo. Burgos, creo, eh, falo de memoria, pero creo que un, con unha poboación inferior a Lugo ten 360 tantos concellos. Galicia, con unha poboación de 2.700.000 habitantes, se non recordo mal, somos 314 concellos. Non creo que en Galicia este precisamente o problema, estará máis en Castela, en Castela Mancha, en Cataluña, que tamén conta con moitos concellos, pero realmente nin creo que aquí sea o problema, nin siquiera creo que exista ese debate na calle. Eh, vamos a falar da última pregunta e vamos a falar do, do, eso, de a fixación nos concellos eh, de poboación. Hai uns días en Becerrea houve unha, unha xuntanza eh, da Unión Europea que viñeron a explicar como traballan en Europa os, os concellos de alta montaña, no? a, que, a que dedican a, precisamente eso, a, o, tema, o tema forestal, o tema eh, eh agrícola. E... Eh, Como podemos eh, aplicar esas políticas que veñen de Europa que además vai a haber cartos para esas políticas, non a Unión Europea non quero despoboamento da de alta montaña, eh como se pode beneficiar eh, un concello como o de Asnogais desas políticas eh comuns que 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 van a, a traer cartos para, bueno, para estes concellos de alta montaña. Pois eu creo que na línea do que vos comentaba antes, mm, aproveitar os recursos. Eh, eu non, non si que é certo, non creo nas cousas que veñen de fora. Non? Pareceme que algo eh, impostado eh, artificialmente non ten, pode funcionar uns anos, pero non vai a ter continuidade. Entón, eu creo que o lógico é a maneira de, de que conseguir fixar poboación é aproveitando os recursos os recursos que temos, optimizalos e aproveitalos. Iso requiere, sobre todo, desde o meu punto de vista, unha gran labor formadora na, na poboación. E a partir de aí, bueno, pues, con moito traballo, conseguir, xa digo, no caso concreto dos do, concellos de Arnogais e os concellos de, da montaña luguesa, que é un pouco que eu máis coñezo, pois sería aproveitar o sector forestal, o sector gandeiro, e os recursos naturales pois en, en tema de, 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 de produtos propios como pode ser falaba no concello de Nogais as castañas porque temos unha superficie enorme de, de souto de, de plantación de castaños en cada sitio pois o que o que haxa cogumelos castañas os recursos paisaxísticos, o, o turismo que poda vir, eh, deportes de, de montaña, deportes de riesgo, bueno, pues todo o que conleva unha zona tan atractiva e tan ignorada como é a montaña luguesa. Eh, eu creo que, ademais, eh, por desgracia, se invertiu diñeiro en, en este tipo de cousas, pero un pouquiño ao mellor deslavazadamente e sin tratar de empezar eh, polo que eu creo que é máis importante, concienciar a xente que vive ali e eh, conseguir integrarlos en este tipo de proxectos. Non podemos olvidar que o fundamental é a xente que vive ali, o paisaxe, eh, un entorno e un canto que poda ter a zona non naceu así, nin se fixo así por xeración espontánea, senón porque a xente que vive ali moldeou a paisaxe, moldeou o sitio para crear que teñamos estes recursos para que teñamos este eh, este entorno paisaxístico. Si, sí, eh, abundando neste tema, eh, Aquí é unha cuestión, aínda na alta montaña non pasa, pero xa están facendo híbridos de eucaliptos que, que xa medran a alturas importantes. E... coida que iso é unha cuestión que hai que afastar, o sea, eucalipto non pode, hai que ir a madeiras nobles. Bueno, eu non sou ningún experto en este tema e non teria capacidade para decirlo. Eu sí que me parece un encanto especial da, da montaña, eh, falo con o no caso das Nogais, lóxicamente, pero en toda a montaña que non existen demasiadas especies eh, arbóreas eh axenas ao ao noso entorno. Entonces eu creo que non tería moito sentido porque, bueno, si sí, pode que eucaliptos adaptados á altura, ao frío, a xeadas, etcétera, pues consígame da, pero nunca vamos a alcanzar o nivel de produción da costa ou de sitios superespecializados eh que ademais o que vemos é que ao final se convirte en un único cultivo. Entón, a mí, sinceramente, non me gustaría para, para o meu entorno. Ben, pois, eh, máis nada, esta foi a conversa con Jesús Núñez, alcalde das Nogais, e denos un resultado. Pois un resultado para as eleccións sí, da, da, No seu concello No noso concello eh, que vamos a ganar as eleccións Seguiremos potenciando as políticas eh, Xa digo, sobre todo Sociales que, que vimos Desarrollando Eh, bueno, esperamos aumentar a nosa maioría. Moi ben, pois queda dito. Ah, máis nada, eh, vémonos eh, mañán en outra entrega de falando con